A solidariedade e a música danse a man esta fin de semana na Pobra do Caramiñal. O Teatro Elma acollerá un concerto moi especial cun claro obxectivo benéfico: axudar á Fundación Aladina. O vindeiro 28 de marzo ás 8:30 da tarde, o dúo En Voz Baixa subirá ao escenario do Teatro Elma nun concerto solidario organizado polo Concello e pola Asociación Amas de Casa Consumidores e a Caramiñas. Ten unha causa moi bonita, sí. Non, vamos a axudar co que se recaude a Asociación Aladina e eu penso que, bueno, que merece a pena. Merece a pena ver o concerto, como non, e merece a pena tamén esa axuda. Trátase dunha proposta musical en formato íntimo cun repertorio variado e interpretado en directo. Nosotros hemos preparado un concierto de aproximadamente entre 18 y 20 canciones, de las cuales pues entre 14 o 15 son composiciones nuestras, en las que hemos trabajado los últimos 2 años, último año y medio, composiciones propias, ¿no?, que abordan desde las influencias de la música folky, de la música pop rock en castellano, el género de la canción de autor, el blues, que es un género musical que, bueno, que me gusta especialmente, pero que para poder expresarlo tiene que ir madurando poco a poco, ¿no? Búscase ofrecer unha experiencia próxima e emotiva ao público asistente. La iniciativa a mí me pareció fascinante, lo de apoyar a través de la música el trabajo que realiza la Fundación Aladina, sobre todo pues porque hay que visibilizar un poco la luz o la esperanza que hay al final del túnel en lo que puede o en lo que supone la lucha contra esta enfermedad tan terrible de la que ni siquiera pues, los niños se libran, ¿no? Toda a recadación do evento destinarase á Fundación Aladina, unha entidade que traballa para mellorar a vida dos nenos e nenas con cancro e das súas familias. La Fundación Aladina, pues, es una fundación que, bueno, lleva ya 20 años trabajando en el cuidado de niños enfermos de cáncer y de sus familias, porque una cosa ya es los niños, hay niños que por desgracia no lo superan, y también ya no es solo el detalle de cuidar a esos niños enfermos, sino que detrás están sus padres, están sus hermanos, familiares que también necesitan ese apoio psicológico e tal. Dende a organización e o concello fan un chamamento á veciñanza para participar nunha cita que combina cultura e solidariedade a partes iguais. A invitar a veciñanza a que veña ao Elma, que vai a ser moi bonito o concerto, creo que vai a gustar moito. Xa sabedes, o sábado 28 ás 8:30 da tarde. Un plan cun dobre valor, gozar da música e contribuír a unha causa social de gran importancia.